tal? Que tal, Donato? Que tal? Bueno, moita xente aquí do Depor, Ou che fan a pelota, non sei. Oye, este home vexo como sempre, Eu non diría que está xubilado, Non veía e eu non sei se é a fe ou caldo galego. Como estás tamén? Yo estoy bien. Gracias a Dios no tengo nada que reclamar. Todo lo que hice para mí fue lo suficiente. ¿No? Intenté hacer todo lo posible en mi carrera, para mi familia, para ayudar a la gente. Mire, que es máis feliz agora ou cando eras futbolista? Porque cando un é futbolista, entre a presión, os resultados, os cartos que gastades, aí dá tempo a ser feliz? Sí, hombre, hay que intentar ser feliz en todo lo que haga, ¿no? Porque si tú trabajas y no eres feliz en tu trabajo, entonces no tienes nada que hacer. Hay que buscar otra cosa que hacer, ¿no? Entonces yo tuve una carrera de 21 años como profesional. Paré a los 40 años, iba a cumplir 41. Y la verdad es que si me dejara, yo iba a seguir un pouco máis. Como é a vida de Donato agora de xubilado? A que hora te levantas? Que fas pola mañán? Mira, ahora mismo no tengo hora para levantarme, así que puedo dormir la hora que quiero, levantarme a la hora que quiero. Eso é a vida de xubilado. Disfruto. ¿Pero qué fas? Yo ahora mismo no estoy haciendo nada. Estoy viviendo de lo que... A ver. Estoy viviendo de lo que... Pero vamos a ver. Aquí, Loli, aquí falta a muller de Donato, que falar aquí un pouco. Vamos a ver, Donato, ti levantaste ás 9, 10, 11 a hora que che pete e pos sentaste así no sofá e así estás todo o día. Non, algo farás. No, limpa polvo. Limpa el polvo. No, la verdad es que a principio, ¿no? Cuando tú paras de jugar y nosotros como tenemos una carrera muy curta, entonces es complicado porque muchos jugadores de fútbol, cuando para de jugar, ¿qué hago ahora? Si no está trabajando en el club o dando secuencia àquele trabalho que tu estava haciendo, ou trabalhar com os jóvenes, ou trabalhar dentro do clube, em alguma coisa, não? E tu pensa, de algum momento, se hago, não sei o que fazer agora, tenho que montar algo, não sei. Então, se tu vai, a precipitação te termina levando a malos resultados, não? Então, eu mesmo 3 anos depois, em aquilo de tenho que montar algo, tenho que fazer algo, e aquela angústia de querer hacer algo, montei un mesón e solo... Aquilo non foi pa diante. Ostras, pero estabas dentro da cociña Donato, ou mandilo? Donato, compañeiros, é que teño casualmente, podes poñerte en pé, por favor. Teño a outro futbolista galego, moi ben, Nando. Hola. Un aplauso para él, por favor. É o Donato de Ferrol, Nando, creo, Él tamén sabe moi ben o que é xubilarse como Sí. futbolista. Aos 35 foi, non? É o 35, sí. Xogaches no Racing de Ferrol, no Elche. No Elche, no Real Avilés un ano e 8 anos en Endesa. Nada máis. Endesa das Pontes. Despois. Sí. O sea, é dicir, con 35 xubilaxeste e despois cambiache de sector totalmente. Como foi ese momento? Sí, cambié de xitor, eu traballaba na empresa. Eu fichei por Endesa. Pero xa non xogando fútbol, si? Non xogando fútbol, non Claro. xogando fútbol, porque eu tuve unha lesión o menisco externo, rotura do menisco externo, me dixo un especialista en medicina deportiva que me dixo que, mira, se é para xogar, tes que operarte unha artroscopia, e se é para xogar en veteranos, non tes que operarte tanto. Con 35 anos pensei, se é unha boa lesión. Non te dedicaches a outra cousa, e chega o momento dos 35 por lesións e porque cumples 35 anos, que o que a mí me interesa como xubilado, non? Aí, xubilado do fútbol con 35, porque a xente fai esa idea cando chega aos 60 e pico. Pero estou de acordo con Donato. Eu me levanto igual que Donato. Eu non faz nada. Cando me dá tal, eu antes das 10 da mañá non estou operativo. Entón non é un problema, non estar xubilado. No, para min, eu traballaba por cartos. Sí, Espera. E os cartos me dan Traballaba na por casa. cartos, esa é moi boa esa, non? Nando, Todos traballamos por cartos. E a tua muller a que hora se levanta? É problema dela. No. Cando quere. No, Espera, era unha hora. Estaba dicindo, perdona, el dixo, eu traballo por cartos. Se os cartos mos traen a casa, Non vou.
Vamos a ver. Pero canto cobras de xubilación? Aquí as cousas claras. Ala, directamente, como en outros Claro, programas. porque o millor non che dá para todo o que queres facer ti, igual que cando traballabas. Pero se levantas tarde e logo vai buscar o periódico. A ver se nos di o que cobra, home. Para o que queremos facer nosotros, de momento nos chega. Non di nada, bo gallejo, Tampouco hai que facer locuras, non hai que coller que te jubilas e dices tú, ahora compro tal, compro... cando te jubilas, máis ou menos, estás equiparado, tes piso, tes casa, tes, digamos... Pero que eras moi novo, con 35 anos, aínda No, que despois pero- traballaras en outra cousa, Bueno, claro. pero tens que abandonar ese sono, non? De ser... de ser soño. jugador, sí. Eu entrei despois a un filial de Ondesa, un equipo tal, despois ao Racing de juvenil, pero dicen que eu era moi cabroncete para os entrenadores, entón non quero... Que significa os eso? Jugadores. Cabroncete significa que... Boa persoa. É moi boa persoa. que era... eu tuve un entrenador que se chamaba no Elche, Heriberto Herrera, con 21 anos, Sí. e que me dixo, oiga, era o único galego que había ali en Elche daquela, e me dixo, usted es un borde de la sartén. Borde de la sartén. ¿Y por qué me dice eso, mister? Me dice, porque es un rompehuevos. ¿Usted? ¿Dónde? Bueno, un tipo con carácter, Nando, mentres traballaba, e cando non tamén esa actitude. Por eso dixen, non quero que recibir o que daba eu. Non te vayas moi lonxe porque despois vou te recuperar para facerche algunha preguntiña. Teño por aquí Carmen, que non se quere xubilar. Darlle un aplauso, por favor, a Nando, claro que sí.